non lle vexo sentido ningún a estos que fan estas barbaridades, porque están matando todo, non sei. Este foi o sentir de todos os veciños que onte arredor da 1 da tarde vían como comezaba a arder o monte no lugar de San Xoán de Fecha. Cando xa parecía que o foco estaba controlado, iniciábanse 3 novos focos en Santa Cristina de Fecha, que se propagaron con gran rapidez pola virulencia do vento, o que obrigou a levar o nivel 2 de alerta na zona. Foi necesario desaloxar 3 aldeas, polo que uns 30 veciños vían con impotencia como as lapas se achegaban ás súas casas. Por fortuna non houbo que lamentar danos nas vivendas grazas ao labor dos efectivos e da coordinación do operativo. E dada pois a situación de dificultade, pois creo que a pesar de todo pois o destrozo que se fixo nos montes, pois creo que ao final pois tanto que foi a seguridade das persoas e das casas, pois afortunadamente estivo garantizada en todo momento. O que vimos aí arriba queda e pois ao final quedome con eso, non? Que saliu todo ben. E que nada máis, pois en principio seguiremos tendo máxima colaboración mentras así non lo inste a Consellería para poñer todos os medios pois á súa disposición para ir dándolle finalización a este lume e se non se levanta o aire hoxe e as estimacións pois así o indican, pois queren telo extinguido ao largo do día. As lapas chegaron ao veciño concello de Ames, onde aínda están a traballar os efectivos para extinguir un incendio que se considera controlado. Queimáronse máis de 500 hectáreas nun lume que con case total probabilidade foi provocado. Foi o 99,99% foi provocado precisamente porque o primeiro foco pois tiveron a punto de controlalo e despois ao largo da mediodía apareceron outros 2 focos, ademais a contravento, polo tanto quen o fixo sabía perfectamente que a expansión dese lume iba a ser rápida. En apenas unha hora pois había casi 5 km de frente, no sentido de dicir, colleu unha velocidade pasmosa. Os veciños da zona aínda co medo no corpo e apenas sen dormir lembran como viviron as últimas 24 horas. Eu onte, digo a verdade, eu son especialmente un gran amante dos animales. Onte chorei un pouquinho, porque onte cando vías eso así por aí por riba, eu ver os animaliños todos, que ves que casi os conexiños que che veñen á man, iso dá moita pena. Sí que pasamos medo. Onte de noite a 1:30 da mañán víanse todas as lapas ali desde a miña casa, tremendo. Sí que pasamos medo, sí. Unha impotencia total, non podes nada, non podes facer nada. Desesperarte, o único, nada máis. Porque son inversións que tes aí, e que invirtes cada vez que arde, e non nada. Ahora mismo isto é tremendo, tremendo. O de Santiago non é o único gran lume activo en Galicia este xoves. Porto do Son, Cee, Avión e Soutomaior tamén están a sufrir as consecuencias das lapas con nivel de alerta 2 en todos estes puntos pola proximidade do lume a núcleos de poboación.